Durante as noites dos meses de verán, as augas do litoral de Galicia regálannos extraños fenómenos de bioluminiscencia, que consisten na emisión de luz por organismos vivos. Se puidésemos ver este fenómeno co aumento suficiente, comprobaríamos que é producido por algas unicelulares microscópicas do grupo dos dinoflagelados, a maioría delas pertencentes á especie Noctiluca scintillans. O interior destas algas alberga unhas vesículas cunha molécula que, ao oxidarse, brilla durante unha fracción de segundo. A iluminación coordinada de todas estas vesículas en cada célula e de moitas células en conxunto orixina a luminiscencia que nos percibimos. Nalgúns organismos, as vantaxes da luminiscencia son obvias. Pero, que sentido biolóxico pode ter esta adaptación nos dinoflaxelados? Para entendelo por qué, debemos fixarnos nos seus predadores. Os seus depredadores son outros componentes do zooplancton, pequenos crustáceos, principalmente copépodos, co corpo transparente. Pero, ao alimentarse das algas luminiscentes, o corpo dos copépodos tamén se volve brillante, xa que as células de Noctiluca continúan brillando no seu interior. E volverse tan rechamante non é demasiado conveniente se es un componente do plancto e, ademais, non estás na cima da pirámide trófica. O iluminar os seus predadores, estas algas converten os copépodos que as comen en auténticas alarmas para atraer axuda. Os dinoflaxelados benefícianse da bioluminiscencia, xa que esta aumenta a luminosidade dos seus principais consumidores, facéndoos máis visibles e, polo tanto, vulnerables fronte aos seus propios depredadores. Sinto, mozo, ti non vas deixar descendencia. Estes dinoflaxelados estarían utilizando unha estrategia adaptativa que algúns científicos describiron como alarma contra ladróns, porque son capaces de atraer os predadores dos seus predadores. Deste xeito explicaríase como utilizan a bioluminiscencia para conseguir que os seus predadores teñan que pagar un alto prezo en termos evolutivos. Un prezo que, posiblemente, non poidan pagar. I wanna dance.